está sendo un pouco o candidato a revelación das últimas datas. Sí, está claro que Tino Fernández chegou con forza a este proceso electoral e supoñemos que terá moitas cosas que decir esta noite en Galicia en Goles. Señor Fernández, don Constantino, moi boas noites. Hola, boas noites. Non sei se falar yo xe máis de baloncesto ou de fútbol, pero imos cambiar ao fútbol, non? Porque aí sí que tengo o corazón dividido, non? Entre o baloncesto e o fútbol. Sí, pero ahora toca fútbol. Agora toca fútbol e o deportivo, non? O deportivo, efectivamente. Acabo de estar escoitando os retrincos máis salientables desta rola de prensa de Lendoiro. Que máis lle chama a atención de todo isto, señor Fernández? O que máis me chama a atención é que prácticamente non dixo nada novo. Eu creo que os deportivistas o que estamos esperando, sobre todo, é unha proposta de convenio, é un arreglo da situación, especialmente con todos os acreedores, pero de maneira especial con Facenda. E penso que, que el sigue insistindo na súa proposta, que non conta co aval de Facenda, e que, por lo tanto, para nós, como xa dixemos a semana pasada, pois é imposible, é de imposible cumplimento. É dicir, agora mesmo estamos ante un convenio duro, que é o de Facenda, é un convenio imposible que é o deportivo. Pero o que pasa é que Lendoiro insistía na roda de prensa, un retrinco que non situamos agora, que os outros candidatos deberían apoiar o convenio do deportivo e non o de Facenda, polo ben do deportivo. Eso que pensa él, nós non pensamos eso, nós pensamos que un convenio sin que conte coa aprobación do primeiro acreedor, que é Facenda. Non podemos esquecer que a Facenda lle debemos 100 millóns de euros, 100 millóns. Fai un ano, según as cifras de Lendoiro, estábamos falando dunha débeda con Facenda de 39 millóns de euros, pero hoxe son 99 millóns de euros. Eu penso que non falar co acreedor que ten 3/5 partes da débeda total, pois é un suicidio. Eu penso que así o califico, é un error estratégico brutal o que fixo o Consello e Augusto César Lendoiro durante todo este ano. En relación ao convenio que presentan? Ou a súa actuación? En relación ao convenio, refíreme en relación ao convenio, porque eu penso que a primeira ocupación que ten o primeiro executivo dunha empresa, en este caso o deportivo é unha empresa como outra calquera, é arreglar esa relación que ten con Facenda, que penso que inexistente. Hoxe creo que dixo que tiveran algunhas reunións técnicas, pero penso que acaba de escoitar tamén, señor Fernández, que di que non quere negociar con él. Acabo de escoitar. Non sei, eu penso que Lendoiro non pisou Facenda en todo o ano, el personalmente, ninguna sola vez. Eu non o sei, habería que preguntar ao delegado especial de Facenda. E outra cousa, se non queren falar con el será tamén por algo, non? Eu penso que ten unha facilidade extraordinaria pois de ir xerando conflictos, non? Antes falabades do conflicto coa Celta, temos ahora mismo pois un montón de frontes abertas, pois ahora temos unha máis. E aí preguntar por iso, pero xa que saca o tema, que lle parece iso do Celta, porque ademais vostede, a súa empresa, tamén é partícipe publicitariamente no Real Club Celta, é unha empresa Aldia que entra en moitos equipos galegos, entre eles o Celta e o Deportivo. Sí, nós temos unha oficina en Vigo dende hai moitos anos, estamos moi satisfeitos coa nosa oficina de Vigo, funciona moi ben, temos uns excelentes profesionais, nós estamos ali, ten a súa propia estrategia comercial, e a relación co Celta pois é boa. Eu son do Deportivo, son socio deportivo, vou a Riazor dende neno, pero outro temos que marcar nunha relación pois comercial, pero que realmente é satisfactoria. Dito isto, eu tamén dixen estes días, volvo a dicir, que a min gustame un modelo de relación amable con todos, por suposto tamén co Celta, co resto dos equipos, co Lugo, etcétera, e que o modelo de derbis que a min me gusta, o modelo de relación con un rival importante como o Celta, un rival deportivo que non un inimigo, pois a min gusta o modelo vasco, ¿no? Donde a xente vai de Bilbao a San Sebastián, a Vitoria ou a Pamplona, vai de festa, e van as aficións están xuntas, oese música, a xente come xunta, e despois cada un anima a seu equipo, ¿no? Eu penso que pode ser que neste momento a xente pense que isto non é moi bo desde o punto de vista electoral, pero é o que penso, ¿no? Eu sempre vou a Balaídos a ver o Deportivo, cando ven o Celta a Coruña sempre teño invitados de Vigo e o pasamos francamente ben, e penso que me gustaría que ese fose un pouco o sino dos novos tempos neste século XXI, ¿no? Como interpreta Tino Fernández esta declaración de intencións de Lendoiro? Pois é un tema que oín hablar del, pero non o coñezo en detalle, non sei, será algún tema de canteira. A min resultame estrano
o ir a falar de cartas. Eu penso que é moito máis fácil chamar por teléfono, fala dunha carta, doutra carta en agosto, penso que unha relación normal entre dos presidentes de primeira división, de equipos galegos, nos de segunda neste momento, pues pode ser moito máis sinxela, chamar ao señor Mourinho e decirlle quedar con el, falar pues, do que penses que pode estar funcionando mal, non? Penso que as cousas son máis fáciles de arreglar, pero bueno. Falando de fáciles, estáse complicando un pouco todo o proceso porque non se sabe cando son as eleccións. Agora di Lendoiro que a partido de xaneiro, que a data límite do convenio. Por outro lado, convoca esa Xunta Xeral Ordinaria e Extraordinaria de Accionistas en decembro, que nun principio non vai afectar a futura presidencia do Deportivo. Como ve todo este panorama? Bueno, nos pedimos fai uns días, o día, non recordo o día exacto, 5 ou 6, a convocatoria de unha Xunta Xeral Extraordinaria, precisamente pues, para cesar o Consello actual e, bueno, en definitiva, para facer unhas eleccións novas. Todavía non temos resposta do clube. Nos presentamos e utilizamos os mesmos formularios cos que delegamos as accións a Lendoiro todos estes anos, utilizando pues, o mesmo método de envío desa delegación de accións. Por o momento non temos unha resposta. Eu sinto sinceramente curiosidade por saber cales poden ser os motivos de non aceptar esa petición de Xunta Xeral Extraordinaria. E por outra parte, pues, vemos ahora que se convoca a Xunta Ordinaria ou Extraordinaria, pues, habitual de fin de ano de todos os anos, para aprobar as contas e para aprobar o orzamento desta tempada, ¿no? Nos, respecto a esta convocatoria de hoxe, pues todavía temos que analizar con meu equipo de traballo, con as persoas que me acompañan para o Consello, con noso asesor xurídico, pues que pasos imos a dar neste sentido. Pero insisto que nos o que queremos é que o proceso se realice canto antes, ¿no? Pensamos que é malo para o deportivismo e para o deportivo pues que este proceso dure 6-7 meses. A idea, eu penso que a idea de Lendoiro é levalo a final da tempada. E penso pues, que é un proceso pues, que divide e que incluso hastía e cansa a afición do Deportivo, ¿no? Que o que quere que falemos de fútbol, e sempre estamos falando pues, de pleitos, de convenios, de débedas, se realmente o fútbol non é eso. Acaba de decir vostede que a intención de Lendoiro, polo que pensan, é que quere levar o proceso ata final de temporada. Como se pode demorar todo iso? Pois non o sei, desde o punto de vista xurídico non sei como vai a facer, pero isto é máis que un rumor, é máis que un comentario, podemos decir, de cafetería, porque el pues, o confesou no diante de outras persoas que non lo dixeron. A intención del Real é leválo a final de temporada. É dicir, demorar todo o tempo posible, tentar acadar bons resultados deportivos. Pois supoño que el pensa que os bons resultados deportivos pues poden facer que siga sendo presidente do Depor. Nos, nese sentido, nós tamén queremos bons resultados deportivos. Eu espero que o Depor gañe todos os partidos, se pode ser todos os que quedan na tempada, e que suba a primeira división. Nos non vemos que nos pensamos que este modelo de presidencia de Augusto César Lendoiro pues xa caducou, está agotado, xa ven dando mostras de agotamento desde fai tempo, e que outro modelo pues de relación, outro modelo de xestión económica, de relacións co entorno, porque estamos pelexados prácticamente con todo o mundo, solo nos falta pelearnos con os pasaxeiros que veñen dun cruceiro a Coruña, porque pues, estamos con mala relación con Facenda, pero estamos con mala relación co Concello, estábamos con mala relación coa Diputación, coas entidades financeiras, con algúns medios de comunicación, tamén co Celta, non nos queda ninguén para abrazar. Entón, nós pensamos que ese novo modelo, con independencia de que o equipo acade unha posición de ascenso, que é o que desexamos, pues é necesario para encarar o futuro, o reto do futuro, de xerar novos ingresos e, sobre todo, de pagar a débeda que temos que arrastrar e que nos deixa ahora, que é o maior concurso de acreedores do fútbol español, ¿no? Que non nos podemos esquecer deso. Unha cousa, acaba de comentar vostede que o mellor proceso electoral chega a final de temporada. Temos xa con Lendoiro confirmado 5 candidatos. A semana pasada falábamos con Paco Zas e dicíanos que isto parece unha feira. A vostede pensa o mesmo? Pode ser que sexa unha feira, un circo, eu non sei o que parece, pero o certo é que o propio clube neste sentido está actuando mal. O propio Augusto anuncia que se presenta as eleccións xa fai meses.
o propio clube, cada vez que un candidato fai unha presentación a este proceso que formalmente non existe a día de hoxe, publicita na súa web que ese candidato presentou a súa proposta e o seu equipo de traballo. O propio clube ofrece as súas instalacións, neste caso falo da sala de prensa, para que os candidatos actuais ou futuros que podan vir máis adiante fagan ali as súas presentacións. De maneira implícita, o clube está falando deste proceso. Sin embargo, a hora da verdade, pois parece que pretende levar o tema, demorar o tema, non se sabe cantas semanas, cantos meses, e insisto, reitero, pues esa idea de un pouco de hastío, incluso de división. O mesmo venres pasado tivemos na Coruña pois un suceso, pois eu penso que bastante lamentable, ou moi lamentable desde un punto de vista, que foi pois unha agresión, pois unha persoa vinculada ao clube, ao presidente das Peñas. Bueno, ahora non se sabe como empezou a cousa e tal. O certo é que, home, é bastante triste. Eu penso que o deportivismo pois un dos valores diferenciais que ten é precisamente a súa afición, ¿no? E a súa unidade, o número de xente que vai ao campo, o número de socios, etcétera, ¿no? Entonces, bueno, só nos falta xa pois tocar tamén esa unidade de afición, esa calidade de afición do Deportivo da Coruña. E como se pode arranxar todo isto? Porque incluso mañá un dos candidatos, Xermán Rodríguez Conchado, convocou unha xuntanza. Coido que vostede non vai ir a esa xuntanza, o candidato que non vai ir. Non, nós non vamos a ir porque pensamos que esa é unha xuntanza que en teoría é para falar do proceso electoral, un proceso electoral sin que este o propio Deportivo. O sea, nós estamos dispostos a falar dese proceso electoral, pero penso que temos que estar todos. Claro, vostede, se mañá o Deportivo fose, vostede irían, non? Sí, por suposto, sí. É dicir que vai ser a súa candidatura ausente, confirmaron Paco Zas, Manuel Cascallar e Conchado, que organiza a súa presenza, pero deste xeito continuamos estirando, señor Fernández, o que decíamos, esa feira, ese barullo, ese balbordo que se está creando alrededor do Deportivo. Non o digo por vostedes, senón porque cada día enrevésase máis o tema. Só falla, non sei que pensa vostede, se vai a aparecer outro candidato ou non. Pois non sei se vai a aparecer outro candidato non, pero digo que o estirar a feira, efectivamente a feira ou o circo, como lle queramos chamar, efectivamente, eu penso que o responsable principal, eu penso que o único responsable é o propio clube, que lanza por unha parte o proceso e ao mesmo tempo pues, non define nada, nin como se vai elixir, nin cando vai a ser, nin nada. Penso que ademais está pues, xerando moitos problemas ao clube. A nivel persoal, vostede no seu día, xa o comentou na súa presentación da candidatura, investiu no Deportivo, investiu en campos, investiu en publicidade, entrou con cartos, con accións daquelas, supoño que era un bo amigo de Augusto César Lendoiro. Que cambiou daquelas ata hoxe? Pois aquelas era un bo amigo de Augusto César Lendoiro, e apoiei a Lendoiro, incluso no ano pasado, na xunta do 2012, deleguei as miñas accións, do mesmo xeito que outros accionistas delegaron en min ahora para convocar esta xunta xeral extraordinaria. Por eso dicía antes que estou sorprendido se eso ten algún tipo de problema. Que cambiou? Bueno, pues, básicamente dúas cuestións. Hai unha primeira cuestión que os datos económicos que se estiveron presentando estes anos atrás pois eran incorrectos e ademais gravemente incorrectos. Eu penso que nos entramos no concurso de acreedores falando dunha débeda inferior a 100 millóns de euros. Hoxe estamos a falar de 160 millóns de euros. A débeda con Facenda se falaba de 39 e estamos prácticamente en 100. Penso que o rigor económico, a falta de rigor económico é espectacular, simplemente non ten nome na xestión económica. Eso por unha banda. Por outra banda, pois eu comprobei personalmente pois que Augusto pensa, o señor Lendoiro pensa, pois que non hai necesidade de facer ningún cambio, que as cousas están ben e que con pequenos axustes pois podemos sair deste lío no que estamos metidos. Eu penso que eso non é así, e bueno, pois eu e outros accionistas, xente deportivista con números de carnés antigos e xente que leva moitos anos en Riazor, pois demos este paso e bueno, pois aquí estamos presentando a nosa proposta. Falou Augusto César Lendoiro con vostede antes ou despois de presentarse, ou mandou recado por algunha persoa? Antes sí, despois non. Antes sí. Antes invitoume a ir con él, dixen que era o meu punto de vista sobre o que había que facer no Deportivo, respecto pues, a esos cambios que había que facer. El non ve a necesidade de esos cambios. Ofreceulle algún cargo? Ou simplemente sí, estar así? El ofreceume que fose con él, non ningún cargo concreto, ofreceume que fose con él pues, como conselleiro, pero sin ningún cargo concreto. Eu penso,
penso que ele estaba pensando máis pois, nunha sustitución simplemente pois, de persoas que, como vos dixeches fai un momento, pois poden estar cansadas e, bueno, pues, cambiar un por outro, pero o modelo seguiría sendo o mismo, ¿no? Entón as condicións que puxo vostede non as aceptou? Sí, bueno, non podíamos falar así exactamente das condicións, senón en esa visión de cambio, ¿no? Penso que esa visión de cambio é absolutamente necesario. Penso que o deportivo, pois no aspecto deportivo que posiblemente donde está mellor, pero penso que o aspecto relacional está absolutamente quebrado con relaciones quemadas que afectan económicamente o clube en moitos eidos, e que a xestión económica, a xestión de xeración de ingresos, comercial, de marketing, de relacións institucionais, etcétera, bueno, pues teñen que ser cambiadas dun xeito radical. Bueno, pues, se él pensa que todo eso pues, con pequenos axustes se pode arreglar, pues evidentemente eu non podo estar aí. Javi Torres, como está agora mesmo a loita de poder, podemos decir, o poder accionarial, o reparto accionarial e as accións que está conseguindo cada candidato? Porque con Lendoiro xa temos 5 definitivamente, Javi. Sí, está claro que eso evidentemente non se sabe, non? Sabemos que Tino Fernández presentou para solicitar esa xunta extraordinaria un tanto por cento importante de accións, pero claro, evidentemente agora mesmo non se sabe que número de accións están movendo todos os candidatos, ¿no? Cantos máis candidatos, señor Fernández, mellor ou peor para o Deportivo? Decía Lendoiro que o Deportivo está moi vivo porque se presenta moita xente, pero isto é bo ou é malo? Eu penso sempre que a participación é boa. Logo, se pensamos na clave persoal de cada candidatura, pois non o sei. Realmente neste proceso non hai precedentes, é dicir, non hai unhas eleccións fai 4 anos, fai 8 anos, que podan ser a referencia de como se porta ou como se comporta o corpo electoral do deportivismo. Isto é absolutamente novedoso, é a primeira vez que pasa. Hai tamén pois, un feito que é importante, que posiblemente moitas das persoas que acuden a Riazor non teñen accións. Hai accións en persoas que iban antes a Riazor e que agora xa non van, etcétera. Penso que hai como 3 grandes bloques de accionistas, pois eses accionistas minoritarios, digamos, das primeiras accións da conversión en sociedade anónima deportiva, e un segundo bloque que son as persoas ou empresas que acudiron á ampliación de capital do 2004, que aí xa pode haber bloques de 60 accións, 70 accións, 80 accións, 16 accións, 20 accións, etcétera. E despois, pois, esa famosa lista donde estou eu tamén incluído, pois, dos 12 primeiros que máis ou menos teñen o 10% do clube. Pero bueno, penso que isto pois é algo que na Coruña neste momento está despertando moito interese, e bueno, eu penso que vai haber unha gran participación. Entonces, como vai a ser, a quen beneficia que haxa moitos, pois non teño nin idea. Eu espero gañar, eu espero convencer a xente, a toda a xente. Estamos facendo moitas reunións con peñas, con os grandes accionistas, con accionistas medianos, con entidades sociales. Nos estamos movendo moito, indo a ver en persoa, pois eu mesmo e a xente do meu equipo, pois a xente para explicarlle o noso proxecto. Vai non facer só ou acompañado? Pode haber alianzas entre candidatos ou desbota todo isto? Eu penso que no noso caso non vai haber alianzas, basicamente porque nós temos diferencias, eu penso que de fondo co resto de candidaturas. Entón, non penso que sexa fácil esa alianza. Eu sempre digo que nunca se pode dicir que deste agua non me verei, pero o certo é que nós plantexamos un modelo de consello, un modelo de profesionalización do clube separado do Consello de Administración, un Consello de Administración non profesional que non vai recibir retribución alguna, un presidente sin dedicación exclusiva. Entonces, eso xa é a primeira cousa no que non coincidimos co resto de candidaturas, ¿no? Es decir, logo, pues, as nosas propostas nos diferentes eidos nos que desenvolvemos a nosa proposta, vamos a decir, programática, pues tampouco coincide en moitos casos, ¿no? Pero penso que ese primeiro xa é un tema importante, ¿no? Es decir, penso que o deportivo que necesita é unha profesionalización, unha dirección xeral forte, unha dirección financeira e de control de xestión forte, unha dirección comercial e de marketing forte, e un consello, pois, que é o representante dos donos do clube, que de algún xeito podemos decir que é a alma do clube, ¿no? Porque son esos grandes deportivistas que marcan, pois, esas líneas estratégicas, marcan os obxectivos xerais da compañía, e lle poñen esos obxectivos, pois, a todo o organigrama, tanto de administración, de ventas, etcétera, e por suposto o organigrama deportivo,
e vixían pois o cumprimento deses obxectivos, non? É dicir, ese plantexamento noso non é o dos outros candidatos, por eso penso que son diferencias de fondo, non é fácil, eu tampouco estou nunha idea de aliarme para que Augusto non gane. Señor Fernández, ten vostede unha opinión formada sobre cada un dos candidatos? Por exemplo, se lle pregunto, candidato por candidato, vostede ten unha opinión formada? Teño unha opinión formada, pero prefiro pasar palabra como na televisión. Cada un, pois, pero penso eu, plantexo todo este proceso pois moi en positivo. Penso que isto é unha confrontación, pero entre irmáns, somos todos do Depor. Eu penso pois que aquí hai que plantexar 5 propostas, neste momento 5, e que o deportivismo pois escolla que lle parezca mellor, e punto. E os demais, pois, nós, ou palo menos nós, nos poñeremos a disposición do gañador e axudaremos en todo o que poidamos. Isto non é un esquema, como poderíamos decirnos, en político, de quedarse a facer oposición, etc. Eu penso que se trata de valorar esas 5 propostas, e o que gañe gañou, e todos a apoiar o Deportivo, que é o que máis nos importa. Agarda Tino Fernández un proceso limpo ou non? Pois, hombre, eu agardo un proceso limpo, son unha persona optimista e limpa, e penso que o proceso espero que sexa limpo, non? O certo é que, home, un pouco de barro xa estamos a ver no escenario, estes mismos, pois, estas cuestións das delegacións de accións, estos temas dos tempos, chamadas telefónicas, eu penso que fora de tono, pois, as persoas que nos delegaron as nosas accións para pedir a Xunta Xeral Extraordinaria. Houve ameazas, non? Houve ameazas? Bueno, amenazas, non sei, chamadas fora de tono, vamos a deixar o... Por parte do clube, por parte de candidaturas ou... Non, por parte do clube, en torno do clube. O clube máis en torno do clube. É dicir, eu penso que o proceso vai a ser limpo, é o que desexo, e insisto que o deportivismo ten que ser moi firme a hora de defender un dos nosos valores diferenciais, que é a calidade da afición. Eu penso que nós ese é un gran valor, temos unha boa afición, un alto número de socios, asiste moita xente ao campo, a xente nunca lle deu a espalda ao equipo, cando vamos fora, da igual, se vamos a Tenerife, a Las Palmas, a Huelva, viaxes complicadas, a xente sempre está ali con nós. Eu penso que eso merece un gran respeto, Javi Torres, alguna cousa máis? Pois pouco máis, non? Despois de tanto tempo con Tino Fernández, únicamente que, claro, que decía un pouco o candidato a presidencia do Deportivo, que claro, o asunto das seleccións parece que se van a demorar, pero si acaso esas eleccións foran un pouco despois do 10 de xaneiro, Tino Fernández ten na súa mente a idea de que decía un pouco Augusto César Lendoiro no día de hoxe, ¿no? De reforzar o equipo para tentar ascender. É tan importante este ano pola situación económica do clube ese ascenso a máxima categoría, que en realidade é onde merece estar o Deportivo, ¿no? Na primeira división. Pois eu, en ese sentido, penso exactamente o mesmo que dixo o presidente Lendoiro. Penso que temos un bon equipo, pero que quizás un pouco corto para unha competición larga como é a de segunda división, donde, pois, calquera problema, unha lesión, etcétera, pois nos pode facer meter en problemas. Eu penso que sí é necesario reforzar, sobre todo por eso, por número de personas, non por calidade, por número de xogadores. En ese sentido estou totalmente de acordo coas palabras de Lendoiro. En a candidatura de Tino Fernández, habería xa algún preacordo con algún xogador importante que podría reforzar o equipo ou non? Preacordo non hai neste momento, pensando en xaneiro. Sí que é verdade que pues, distintas axencias de representantes se dirixiron a nós, bueno, pues, estamos a falar, pero bueno, a realidade é que isto tamén está tan verde as datas do proceso, saber se chegamos ali ou non chegamos, que tampouco é fácil cerrar ningún tipo de acordo. Ademais, hai un tema económico que temos que ter en conta, ver ben como podemos facer eso, e, bueno, vamos a entrar con moi poucos días, se que entramos nas datas que nós pretendemos entrar. Por nós vai a serán as eleccións ou ben na Xunta Xeral Ordinaria, Extraordinaria, os días 20 e 21 ou os primeiros días de xaneiro, pero bueno, vamos a ver como van as cousas, que pola outra banda non están dando facilidades neste sentido. Unha pregunta, un pouco fora de todo este proceso, xa a nivel personal de Tino Fernández, co que lle gusta o baloncesto, se gaña a selección montar unha sección de baloncesto no Deportivo. Tamén teñen a Leima Coruña, pero no. Porque vostede estábamos hoxe pola tarde con o meu compañeiro Pedro Pablo e eu repasando o seu historial, foi seleccionador galego infantil e cadete, non?
Sí. Eu sempre xoguei o baloncesto, un gusto moito o baloncesto, efectivamente, tamén estuve entrenando en Maristas, en Coruña, estuve en Peleteiro, estuve en Ribeira tamén varios Pedro anos. Pablo, apúntame aí para facer un clínico man a man, con él. Estuve tamén, son entrenador nacional, o baloncesto, pues gustaba moito, pero efectivamente sempre xoguei a baloncesto, estuve vinculado ao baloncesto, pero sempre foi a fútbol, sempre foi a Riazor dende os 10 anos que empecé a ir a Riazor, pois efectivamente, pero bueno, eu penso que a sección de baloncesto ainda non toca. O Leima Básquet Coruña penso que ten tamén un bon plantexamento, ten un gran presidente que por certo xogou comigo a baloncesto, que Carlos Lamora, xogamos xuntos nos Maristas da Coruña, bueno, penso que tamén aí teñen un bo proxecto. Pues nada. Por ahora vamos a ver se nos centramos no fútbol, que hai suficiente materia. Sí, señor. Pois Tino Fernández, encantados de saudarlo esta noite. E tempo tenemos para falar, porque como ben di vostede, se a partir do 10 de xaneiro é cando di lendoiro que se van convocar as eleccións, ao mellor demorase o proceso, se a febreiro ou marzo, non nos queda nada, non nos queda nada. Certamente. Isto pode ser moi longo. Pois moitísimas grazas, seguiremos en contacto. Moitas gracias. Tino Fernández, o candidato á presidencia do Deportivo da